El turno ahora para Os da Corea, una banda que nace en 1991, que viste camiseta amarilla con el dibujo de la capilla de San Cayetano en el pecho y el dibujo de una cebolla de las famosas de San Cayetano en la espalda. Pantalón blanco, gorra, pañuelo y faja negra. Una de las características de esta banda es que el toque es una variante de ladrón, ladrón, ladrón. Esta é unha das bandas tamén moi numerosas, xa que comenzou con 30 componentes e agora debe andar ao redor duns 130, 140. Aquí hai un componente que este sí que é digno de mención, porque este ven ex profeso todos os anos desde Venezuela para desfilar tocando a caixa. Ven uns días antes, pero é dos que aproveita ben o viaxe, porque, como comentaba antes de María Xosé, a este pasa o mesmo. Si ten que voar un día para vir, outro para ir e outro para estar, con tal de estar no desfile, faeno. Entonces, Antonio, é un recordo moi especial para ti, porque, desde logo, é digno de mención o que faz todos os anos. Tamén quero facer outro recordo especial para un dos fundadores desta banda, que como foi Antonio Morais. Era máis conocido polo Pajarito, xa non está xa entre nós, pero foi un dos impulsores de todas estas cousas, tanto da banda como de outras cousas que se fixeron no barrio de A Cruzada. La nota de color con el fucsia la ponen Os do Rancho. Os do Rancho, aquí temos a Celta, que é dos que disfruta tamén Indalecio, pero Celta pos amigos, e dos que disfruta tamén coas festas, pero a tope. Este non podemos dicir o 100%, temos que dicir o 1000%, porque comeza o luns e despois xa hasta que remata todo. El non remata, el si hai que estar unha semana sen ir a cama, está e quédase tan tranquilo.
Aí temos a Celta incansable. Desde logo é un exemplo a seguir para que todas estas cousas non decallan. Aquí o alma mater, o sea, o alma mater non, porque son todos, pero un dos responsables é Chono, que pois reúnes a todos na plaza de Santo Tomás, e ali xa empezan a comer empanada antes de subir. Dice que é para ter lastre, entón que sí, que teñen máis enerxía, queiman menos enerxía. Teníamos un primer plano de Juan Cani. Este es festero donde los haya. Tanto da o mismo que sexa en Pamplona nos Sanfermíns, el va como no destornillador.